Queren silenciarnos, pero a nosa resistencia é máis forte que o plomo. Ela morreu cos ollos abertos, a el non lle permitiron pechalos, pero os seus ollos xa estaban mortos. O que fala morre, pero a súa voz non desaparece. Os corpos caen por pensar, pero as ideas levántanse máis fortes. Creron que matando ao mestre acabarían coa lección.